Ola, bueno, moi boas as teñades. Estou aquí para contarvos unha historia que xa contei un pouquiño outro día por escrito, pero pareceume interesante por recapitulala tamén co son. É a historia de como se chegou neste país a convertir un instrumento de nenos, como as gaitas de cana, en un instrumento que pode ser tocado pois por calquer músico e que pode ser tocado con calquer outro instrumento. Entón, é moi curioso o tema das gaitas de cana, a mí sempre me fascinou, e a outra xente, por exemplo, como Xavier Blanco, que tamén traballou neste instrumento. Pois, a mí sempre me fascinou a historia das gaitas de cana, porque eran instrumentos que tocaban os nenos, e mediante os que os nenos repetían a historia da gaita dentro da súa propia vida. É dicir, isto é moi curioso, non se sabe exactamente por que sucede. É dicir, sábese que hai determinados procesos vitais dentro do desenvolvemento dos humanos que rememoran, de algún xeito, pois a nosa historia evolutiva. E neste caso, o proceso mediante o que moitos nenos pasaban de ser aficionados á música con ansia de ser gaiteiros, non pasaban dunhos instrumentos moi sinxelos e chegaban ás gaitas dos adultos, nese proceso mediaban as gaitas de cana. E ese proceso conta exactamente igual a historia das gaitas dos adultos ao longo da historia. Veredes por qué? Os nenos comezaban cando tiñan ao mellor pois 7 anos, 8 anos, que cando se empeza a construir, que cadra cunha etapa do desenvolvemento que é unha segunda infancia, non? Que vai desde os 7 hasta os 12 anos, cando os nenos xa iban a traballar, a aprender un oficio. Pois nesa segunda infancia os nenos comezaban a construir instrumentos musicais. E dos que máis se construíron en toda Galicia, excepto na parte nororiental, onde se facían as pipas de castiñeiro, que eran oboes, no resto de Galicia, pois construíanse as gaitas de cana. Gaitas feitas cunha caniña, como esta, que se lle facía un cortiño cunha navalla, levantabas unha lingüeta e despois cun ferro quente facíanse uns buratos. Vedes, pois podían ser 6, podían ser 7, podían ser 8, depende. Así os nenos aprendían a construir e a afinar, porque abrindo máis os buratos subían o tono, e facendo os máis pequeniños, facíanos o tono un poquinho máis grave, e así os nenos aprendían a mover os dedos, aprendían a afinar. É un proceso moi didáctico, ademais este. As gaitas de cana, que se sopraban directamente coa boca, pois sonan así. Xa vedes que é un instrumento versátil, os nenos tirábanse moitas horas tocando estas cousas. Este instrumento é un instrumento superantigo, non se sabe en realidade que antigüedade ten, pero si se sabe que todas as culturas da antigüedade o empregaban. Empregábano todas as culturas que rodeaban o Mediterráneo, gregos, fenicios, cartaxineses, os íberos, os castrexos daqui, todos usaban estes instrumentos. E, ademais, tiñan un costume moi curioso, e é que, non lles gustaba que o instrumento parase de tocar cando se estaba soplando nel, cando se estaba tocando. É dicir, eles querían coller alento sin que o instrumento parase de tocar. E iso, como se consigue? Pois iso consíguese cunha técnica moi antiga que se chama respiración circular. A respiración circular é unha técnica, teño por aquí, ademais, unha alboca destos vascos, pois que é un instrumento dese tipo, son dúas gaitiñas de cana, vedes, aquí teñen as gaitas, 2 tubiños como este, e as lingüetas van metidas dentro deste corno, vedelas aquí, e levan un corniño aquí na punta de adorno. Entón, por iso se chama seguramente alboca, porque albuc significa o corno en árabe. Pois isto non é máis que unha gaita de cana, en realidade, tamén. E é un instrumento que se sopra con esa técnica da respiración circular, que está documentada tamén en Galicia, aunque non ligada ás gaitas de cana, senón a outros instrumentos como as cornetas. O asunto é que a respiración circular faise finchando as fazulas e facendo un depósito de aire aquí nas fazulas para tocar. Entonces, o asunto sería algo parecido a isto.
é unha técnica que se empregou moitísimo na antigüedade e, nalgún momento, a alguén se lle debeu de ocurrir que era máis fácil, en vez de facer o depósito de aire na boca, facelo coa pelexa dun animal. Entonces, meteron esas gaitiñas de cana nunha pelexa ou nunha vincha. O curioso é que ese proceso que aconteceu máis ou menos hai uns 2000 anos, o nacemento das primeiras gaitas de fol, ese proceso repiten os nenos cando teñen uns 9 anos ou así. Entonces collían e metían nunha vincha dun porco os tubiños, un soplete e un punteiriño, desos como os que facían para tocar na boca. E é moi curioso, ademais, observar como estes foles que ao principio son unha vincha van medrando cos nenos. E primeiro son unha vincha dun porco, despois ao mellor é a pel dun conexo, e despois, finalmente, acababan sendo, pois, pelicas de cabra como esta. Esta é unha gaita de sabugueiro, feita como as que facían os nenos. Vedes que ten o seu punteriño e ten un roncón, tamén a veces lle poñían o roncón moitas veces aquí de lado. E esta é unha gaita como as que seguramente xurdiron por este proceso de sustitución da respiración circular polo fol, pois hai uns 2000 anos, e esta gaita son así, veredes. Destas gaitas de cana ou de sabugueiro con fol existen moitas tipoloxías en Galicia, moitas. Por exemplo, aquí teño outra moi bonita que nos fixo Calisto de Barcia de Mera, un gaiteirazo, que de neno as construía. Esta, os tubos fixos el. Esta é unha gaita de cana, pero feita de cana india. É unha cana pois moito máis grosa, que saca moito máis son que o sabugueiro, e poñenlle unha ronquetiña aquí de lado, que tamén nos fixo Calisto. Veredes que son máis distinto ten. Bueno, este son é totalmente distinto, berra moito máis a gaita, porque a lingüetiña é moito máis corta. Bueno, estas gaitas estuveron aquí no meu obradoiro e na miña colección moito tempo. Bueno, os que nos dedicamos a investigar tamén nos gusta divulgar, non? Entonces tocámolas por aí en moitos concertos un pouco para poñelas en valor, porque parecenos que simplemente o valor de volver a contar na vida dun neno a historia das gaitas, ou simplemente o valor pedagóxico que ten o que un neno pode ir construindo estes instrumentos, el soliño, sí? Pois ese é, parecernos dous valores dignos de contar pois, nos concertos e nas charlas. Bueno, xa sabedes que despois de que os nenos demostraban pois, que sabían tocar estes instrumentos, enseguida pois, os pais compraban unha gaita dos adultos, porque con elas podían gañar diñeiro. Bueno, pois estas gaitas estuveron aquí no Obradoiro moito tempo, nos concertos, fixemos discos, Xavier Blanco publicou o seu disco sobre a gaita de cana pois, ali de Moaña, co paso do tempo empezaron a vir por aquí polo Obradoiro pois xente a pedir se lles podía construir instrumentos deste tipo.
Cástor e Félix, por exemplo, Castro Vicente, esos dous magníficos amigos e músicos, pois viñeron por unha gaita como esta da Paradanta, ou moita xente veu buscando esta gaita de sabugueiro que vos toquei antes. E eu, pois a verdad, construínas dan moito traballo, iso é certo, porque son pois instrumentos complicados de construir, sobre todo teñen unha complicación a maiores, e é que como levan lingüetas de cana ou de sabugueiro, cando se humedecen desafínanse. Entonces, non se pode tocar con elas máis de 15 minutos ou 20 minutos, despois hai que collela e deixala e ao día seguinte volve a estar ben. De feito, por exemplo, esa gaita de sabugueiro leva comigo casi 20 anos tocando por aí, está como o primeiro día, sempre con esa condición. Entonces, un día ocurríseme, bueno, por que non vamos a construir unha gaita de cana cun pallón sintético, non? Porque xa había, pois, por exemplo, como os desta Alboca, os pallóns que fai Maruri, pois pareceronme uns pallóns pois moi adecuados para construir este instrumento, porque en realidade isto era unha gaita de cana. Dixen, pois, ao mellor empregando lingüetas deste tipo, ou tamén como as que fai Juro Dufek, que foron as que empreguei para replicar a rosca, pois fun probando lingüetas sintéticas, intentando construir un instrumento que fora estable, tamén construílo en madeira para poder estandarizar as medidas e que fora posible tocalo. E así naceu hai 3 anos unha gaita de cana, pero feita en buxo. Unha gaita de cana, pois, evolucionada, unha gaita de cana, pois, xa temperada. Neste caso, a primeira que fixemos estaba en do, porque, digamos, é un tono moi demandado. Entonces, construímos esta, pois, na mesma forma que a da Paradanta. Podemos poñer un roncón grande, pero quixemos conservar un pouco a morfoloxía da Paradanta, da de Calisto, en canto a tamaños e a sonoridade, e así construímos esta primeira gaita de cana, pero en buxo, con pallóns sintéticos, que xa se pode tocar o tempo que se quere. Estas son así, veredes. Destas, pois xa viñeron músicos e leváronas e gustoulles, e pensamos que pagaba a pena construir outras noutras tonalidades. De feito, sempre son os músicos os que te empuxan a estas cousas, porque despois viñeron Cástor e Félix e pedíronnos a ver se podíamos facer unha en si bemol, pero en si bemol é difícil. Entonces, construímola en mi bemol, e despois da de mi bemol veu a de re, que é esta que teño aquí, e esta de re pois ten xa dous bordóns, un na tónica e un na dominante, e esta son así, veredes. Bueno, por fin, despois, o paso que queda, cando os investigadores fan o seu traballo, ven despois o desenvolvemento, que é isto, e despois ven digamos, a generalización. Aí é onde os investigadores obtemos o que nos gusta, os que facemos estas cousas, e que despois acaben sendo construídas por outros artesáns, que acaben sendo tocadas por moita xente, porque, ao fin e ao cabo, é o que perseguíamos ao principio facendo concertos, dando charlas, e eso. Pois eso é un pouco o que conseguimos, e o placer que nos queda aos investigadores e aos que facemos desenvolvementos é, por suposto, o recoñecemento. Pois eso é o que está acontecendo ahora mesmo, por exemplo, pois coa gaita de cana, pois artesáns da talla dos Seibanes, pois comezan a construir gaitas de cana e, por suposto, fan un recoñecemento público e explícito que nos agradecemos, por suposto, moitísimo, pois de ter iniciado este camiño.
Bueno, pois nada, moitas gracias, espero que vos teña gustado e hasta outra historia que vos conte.